Ola, que tal? Benvidos un día máis a Faladoiro, o programa de debate de Correo Televisión. Acompáñanme hoxe 4 analistas, que xa lles presento de seguido. Os 4 son profesores de universidade. Maite, que tal, Maite Cancelo? Hola, que tal, vos? Ben, José Manuel Estevez Sá. Un placer estar aquí, como sempre. José Manuel da Universidade da Coruña, os demais son da Universidade de Santiago. Pola miña dereita, Xaime Barreiro, que tal, Xaime? Boas tardes. E Xesús Veiga Buxán, que tal, Suso? Moi ben, encantado. Os de Santiago son todos, ademais, da Facultade de Económicas. Falaremos hoxe de temas económicos, ademais de outros. E vamos a comenzar por un asunto que é de actualidade na capital de Galicia, que é a situación en que se encontra a Corporación Municipal xa desde hai 10 meses, con un membro menos. Temos que lamentar que ese membro, Antón Barba, sufriu unha indisposición, está nestes momentos no hospital, hoxe xoves no hospital de Santiago, e esperamos todos que se recupere o máis rápido posible. Esta cuestión, bueno, pois coincide neste momento que hoxe xa tínhamos previsto falar desta cuestión que analizaremos desde o punto de vista político, como é obvio, non? Pois, como decía, a Corporación de Santiago ten un membro menos, que é ademais do Grupo Socialista, o Grupo Socialista que conseguira 4 e agora neste momento ten só 3, e isto pois dificultalle no seu funcionamento o grupo e tamén a propia corporación. Incluso estes días, pois algunha destacada membro do grupo do Partido Socialista, da xestora, Pilar Cancela, falaba que tamén se podía ser responsabilidade do alcalde, non, de tratar de buscar unha solución. Eu lles quería preguntar, en primeiro lugar, pois que me fagan unha valoración de como se encontra e de quen, digamos, é a máxima responsabilidade. Maite. Bueno, non sei de quen é a máxima responsabilidade. Está claro que da persoa que está aí, que ni pa diante ni pa atrás. Claro, o que acontece é que hai un problema. Este señor é funcionario no Concello e, polo tanto, non pode tomar o acta de concelleiro precisamente por ser funcionario. Por lo tanto, o renuncia porque lle dan unha exclusiva, que é o que estaba pedindo precisamente el, que era a portavocía do grupo, para acollerse a unha exclusiva e cobrar un salario como concelleiro. Ou senón, outra vía que se barallou no principio sería ter un traslado a outra administración e, polo tanto, aí si podería facer compatible o seu traballo coa acta. Como o primeiro caso non é viable, o partido non está claro que non va por aí a liña do grupo municipal local, eu penso que o sensato sería que renunciara a acta, porque a segunda vía tampouco é posible, non atoparon ninguna forma de poder moverlo, de administración a outro concello, a outro tipo de administración, para poder facer compatible. Eu penso que a responsabilidade do señor. Que pasa? Que a legislación o que sempre garante que a acta é individual, non dos partidos políticos, e, por lo tanto, poden acontecer cuestións como esta ou como outras que han acontecido, de xente que se move, non renuncia a súa acta, pero se cambia de grupo dentro dun parlamento ou dun concello. A responsabilidade, falando de Pilar Cancela, eu penso que o alcalde de Santiago pode ter moitas culpas de moitas cousas, pero neste caso non sei que podería facer. Dar unha exclusiva máis. Eso sería unha solución. E o grupo estaría, penso que ha pasado moito tempo. A cada un dos grupos municipais. Claro, porque aí entraría, claro, se máis a decir. Claro. Entón, non, penso que Pilar Cancela estivo moi acertada na súa argumentación con respecto a este tema. Sí, e que ademais aí, pois, a normativa ten unha eiva, que non hai un plazo para tomar posesión, entonces, pois, podría seguir así ou calquer caso similar, pois, durante todo os 4 anos, bueno, agora quedarían no caso de Santiago 2 anos e pico. Pero si o partido tampouco non abriu expediente ni nada, non? Esta cosa, non sei, Chuspe, si podes... Quer dicir que o partido tamén teria que facer algo máis, non? Para meter presión, porque, claro, a situación non pode estar toda a legislatura co tema parado. Está nunha situación complicada e é que a nivel local non ten capacidade para reaccionar moi claramente e a nivel galego é unha xestora que está incapaz de tomar decisións. Agora, dito isto, eu, se fora responsable do Partido Socialista nestes momentos, procedería á expulsión
sencillamente porque está trasladando unha imaxe da organización pois negativa, francamente negativa. Pero tamén é certo que, Luís, creo que xa que agora estamos falando da necesidade de tantos consensos por moitas cousas e un dos que se busca é unha reforma da lei electoral, creo que é urxente establecer na lei electoral plazos para a toma de posesión dos cargos electos. Vale? Pode ser que alguén non este... Primeiro, normalmente as persoas que aceptan formar parte dunha lista electoral conocen as condicións en que se pode resolver a situación de salir electo e as súas consecuencias, incluído o sistema de incompatibilidades que che afecta. Bueno, se non estás en condicións por calquera cousa que pode vir inesperadamente ou polo teu cambio de opinión, polo que sea, non estás en condicións de tomar posesión dun cargo para o que resultaches electo, tampouco podes bloquealo, de maneira que teña consecuencias institucionais grandes ou pequenas, que iso o de menos. Pero trátase dunha deslealdade coa propia institución que abre un procedimento de elección que é cuberto e logo non é asumido responsablemente, non? De todas as maneiras, dito isto, tampouco creo que este sendo especialmente perjudicial para Santiago, para o Concello, e nin siquiera, se me apurades moito, para o Grupo Municipal Socialista non contar con unha persona. Bueno, aí, non sei o que van a opinar, pero aí, claro, o grupo quedase sin capacidade de ser chave, non? Aí, de 4 a 3 e pasou agora, ao mellor nos presupostos, ao mellor ocorriu eso, non? Suso. Bueno, claro, estas cousas teñen efectos políticos, sobre todo de pedagogía política, que tamén ten importancia de cara á cidadanía, non? Eu concordo en algunhas cousas que se dixeron aquí, dende logo hai un valeiro legal para exixir, para computar un prazo para a toma de posesión, isto é un valeiro legal, que se podría encher facilmente. Máis complicado resultaría, digamos, arreguendo a vista sobre o caso concreto, se entramos nun tema que xa nun asunto que ten manifestacións noutros concellos, noutras institucións, como é esa sintonía que se establece nas normas básicas do sistema político español, que ven ser o seguinte: como se dixo aquí, o cargo, sella concelleiro, concelleira, diputado, diputada, digamos, ten a última palabra quen ocupa ese cargo. E non o partido no que esa persoa vai, en cuya lista vai. Pero, por outra parte, na práctica política, os partidos teñen un peso enorme na xestión, digamos, da presentación de candidaturas e demais. Dito con outras palabras, habitualmente, aquela persoa que non acepta non só os plantexamentos políticos, sino mesmo determinadas pautas ou estatus da organización, pois non vai na lista. Entón, digo isto porque, por exemplo, Xaime decía, sería procedente tomar unha medida de expulsión digamos, do partido, non do Grupo Municipal. Claro, do partido, pero que todo o mundo saiba que, inda que fora así, inda que o Partido Socialista decidira facer eso, esa persoa tería dereito a seguir de concelleira. Claro, aquí hai un problema no sistema político, hai un problema, que, bueno, que se non se modifica ese estatus, e non se ten plantexado esa modificación, eu non teño escoitado eso, este tipo de problemas poden aparecer. Polo tanto, a responsabilidade principal proxéctase, ao meu ver, sobre as persoas que van nunha lista, a súa, digamos, a súa catadura ética, a parte de outras consideracións, a parte das súas habilidades e demais, e tamén sobre o partido, sobre a organización política, porque pode cometer erros ou non, todo o mundo pode cometer erros, pero na selección das persoas. É dicir, que evidentemente, como decía Xaime, as persoas deben saber que incompatibilidades rixen, pero tamén as organizacións políticas deben tratar de coñecer cal son as formas de proceder desas persoas. Porque a min pareceme mesmo un caso ainda máis chamativo, e estuvo na prensa, o caso de Manolo Martínez na Diputación de Lugo. Ao meu ver, esa persoa abusou da súa condición de diputado provincial e tivo en xaque
digamos, o seu partido, cambiou as alianzas na Diputación, permitiu que houbera un cambio na presidencia e logo volveu a apoiar unha moción de censura para rematar ahora vicepresidente. Claro, pero que pasa aquí? Bueno, pois pasa que unha persoa concreta pode facer un pequeno, digamos, un pequeno estropicio nunha institución, e a pregunta sempre que se podría plantexar sería: e valorou ben o partido no que ele era candidato as características desa persoa? É unha interrogante que deixo enriba da Pero en mesa. todo caso, como o dereito asiste a persona, Claro. no caso de que o partido se equivocara, que asuma as consecuencias el, pero non a persona. Ou incluso, ti podes salir electo nunha lista e entrar en discrepancia co propio... Bueno, pois tamén estás amparado, basta o grupo mixto ou como non inscrito e ti mantes a túa capacidade. Eso equilibra un pouco, non? A ver, que nos queda José Manuel Sá por opinar sobre isto. Sí, bueno, penso que efectivamente no ámbito político ás veces os vacíos, os valeiros legais énchense non con disposicións e con eficiencia precisamente xestora a nivel político, non? E penso que este problema que estamos a topar no Partido Socialista non é algo novo, é algo que ven de atrás. Antes das municipais observábamos unha fenda, unha brecha moi claramente entre o que podíamos considerar o que a xente denominaba o aparato do partido, digamos, a liña máis tradicional, e unha, digamos, ansia de renovación, unha serie de persoas que apostaban por facer un xiro de tuerca, non? Entón, penso que esa tensión sigue existindo. O certo é que se iso precisamente debilitou moitísimo os resultados municipais, de feito estamos a falar de simplemente 4, verdad, concelleiros, agora 3 precisamente por esta situación, está claro que o partido non soubo, digamos, repoñerse de esa situación de tanta inquedanza e de tanto decaimento, sino que está a abondar precisamente nesa caída. É unha lástima que un partido con tanta tradición, e máis justamente con tanta tradición precisamente aquí, dentro da capital de Galicia, pois que este a, digamos, transmitir unha imaxe tan debilitada. E por outro lado, non podemos por menos que reparar tamén na propia figura do que hoxe en día sigue sendo o jefe do grupo municipal, en Paco Reyes, non? E ver que isto tamén, pois, digamos, a súa imaxe sale tamén absolutamente, digamos, desprestixiada, non? E por outro lado, claro, estamos a ver o empecinamento, non, de Antón Barba, que de aquí, evidentemente, todos lle desexamos unha pronta recuperación, pero penso que é demasiado tempo, non? E que ás veces, pois, bueno, tempo máis que suficiente para tomar as decisións que ya teñen aún, independentemente de que o marco legal ou o estatus de concelleiro ou de ser o seguinte na lista o avale. O problema, quizá, é se non se poden hacer máis. E penso que o mellor non se pode hacer máis ou non se presiona máis, porque quizá os que verían dispois nesa lista, no caso de que renunciase, o mellor non son todo o interesantes ou ben para o partido, ou ben para a oposición, etc. etc. Non? Eu non me lembro así de memoria de como sigue esa lista, bueno, pero sí sei que, por exemplo... Eso nos íbamos, creo que, a referir, e quería tamén un pouco sacar, perdón, porque o número, a siguiente, parece ser, tampouco que é de Podemos, o sea, ele é o número 5, e se el renuncia, en caso de que el renuncie, lle correspondería a número 6, que el número 7, pero claro, pode ser embarcarse? Pero primeiro habrá que saber se a número 6, porque a número 6 ten dereito tamén a ocupar ese puesto. Claro, non, pero digo que vedes como, en definitiva, o que vería despois, pois o mellor, estamos a ver que estuvo, ou parece ser que según as novas, o que pudimos ver nos medios, pois tivera unha fase de aproximación a Podemos, e ao mesmo tempo que é membro de Podemos, non? E despois o mellor ven outro que o mellor non é tan, digamos, non ten un achegamento tan forte, mellor a Paco Reyes, ou pode ser máis crítico co partido, etc. Entón, todo isto vai incidindo, non? O que sí que é certo é que o que me parece estrano que dentro do propio Partido Socialista e dende, pois, a responsabilidade que ten a propia xestora do Partido Socialista de Galicia a través de Pilar Cancela, que, efectivamente, como decía Maite, pois, acuda en busca de axuda a Martiño Noriega, que, ao fin de contas, non nos esquecemos que é un concelleiro máis. É o alcalde porque foi elexido primeiro concelleiro, pero non é un concelleiro máis. Entonces, pois, sorprende moito que, salvo esa decisión que comentamos, darlle a cada grupo, bueno, pero darlle a cada grupo municipal
tamén o digo con todo o respeto e todo o cariño a función, dotar os grupos municipales de doble portavocía, é dicir, dotar os grupos municipales de 2 dedicacións exclusivas cobertas con salario, porque un dos grupos municipales ten un problema de escaixo dos seus membros e institucionalmente moi pouco sostible. E que non están contemplados nos orzamentos. Claro, é unha cousa... Eso supón un incremento de orzamentos non é que necesariamente non ese está. ámbito onde se ten que resolver a disponibilidade de alguén para ter que pedir unha excedencia, perder un salario. Sí, estou de acordo tamén con Luís desastre. de que efectivamente sí que ten un impacto, porque evidentemente deteriora non só o Partido Socialista, sino, digamos, a puxanza de todo o que a equipa da oposición, non? Entonces, pues queda debilitado, aí o propio alcalde pues ten o voto de calidade, entón fai que, por exemplo, como vimos de ver, pues que os orzamentos pues se podan aprobar ou non, malia que teñan un pouco, digamos, os resquemores ou así quedanzas do propio Partido Socialista, que en Bergantes non pode facer nada porque xenera esa minoría ou esa non maioría para vetar ou aprobar según que propostas. Pero mira, antes decía un pouco con cariño para casa, tampouco pasa nada con que estemos así, non é tan grave. O grave do Partido Socialista é o relato que ti acabas de facer, é dicir, de ser forza de goberno sólida, con marxen, pois é unha minoría exigua, que inda por riba se carcome neste tipo de cuestións. Eso o peor, e a percepción que na cidade agora da estabilidade e da capacidade do grupo municipal para responder ao reto, dos socialistas para responder ao reto da súa representación institucional, é moi mala. E eu cada vez admiro máis a Paco Reyes por manter unha certa estabilidade psicolóxica nesta cuestión, que esa é bastante para... Bueno, pois, non sei se... Pois, seguimos falando de Santiago, volver a reiterar que esperamos que Antón Barbas se recupere o máis axiña posible e despois toma a decisión que considere máis oportuna, pero ante todo é a saúde súa persoal. Non? Falando tamén de alcaldes e de anteriores alcaldes, que algo neste último tramo da primeira parte da conversa falaba de Santiago, a tradición socialista, pois os alcaldes de Santiago, Xerardo Esteve, despois Bugallo, pois tiñan sempre moi boa relación coa presidencia da Xunta. A cohabitación funcionou bastante ben. Mañá venres, reúnese Martiño Noriega outra vez co presidente da Xunta, con Feijóo, para tratar, parece que agora non hai tan boa relación, eso é a impresión persoal miña, non? Como había entón por exemplo, entre Xerardo Estévez e Fraga, non? Pero, bueno, mañá se reúnen, van a falar de cuestións de Santiago, entre elas un tema polémico, que é a taxa turística, que Compostela Aberta parece inclinada a impoñela ou a promovela en Santiago. A competencia parece que é da Xunta, non? Non sei vos como vedes, xa falamos algún día aquí da taxa turística e o recordaba antes fora de aquí de Plató, o recordaba Suso Veiga, non? Sí, creo que xa falamos diso. Bueno, ese é un asunto non é novedoso o plantexamento de debatilo de cara a unha eventual aplicación no caso de Santiago, pero como, digamos, como instrumento, como ferramenta fiscal específica vinculada ao fenómeno turístico, ten precedentes, digamos, en outros territorios e, sobre todo, en cidades ou comunidades dunha forte pegada turística. Entón, Santiago reuniría, sin dúbida, esas características, non se discuten. Entón, bueno, é conveniente, a competencia, efectivamente, final radica na Xunta, no goberno galego. A mí me parece un debate interesante. Hoxe vin unhas manifestacións públicas, por certo, un antigo concelleiro do ámbito, digamos, do ámbito turístico da Corporación Compostelana, Pancho Candela, que fala desto e fala nun sentido que me parece moi razoável. El está bastante especializado neste sector. A mí me parece que, efectivamente, ten unhas vantaxes que son as que estarían na base da súa instauración, que, pues, basicamente, proporcionar unha serie de recursos para revertilos justamente en favor das características da cidade sin ter que
pues penalizar alternativamente a outros sectores que disfrutan deses orzamentos municipais, non destes de agora, sino de sempre Santiago. A mí me parece que iso ten fundamento e que, a cambio, bueno, podería ter un impacto negativo na efecto disuasorio sobre a chegada de turistas, pero eu tamén comparto a idea de que non parece que teña moito peso ese factor negativo e donde se está aplicando, desde logo, non se ten constatado que teña repercutido negativamente. Me parece, non sei se hai nesto, creo que non hai unanimidade en si en Santiago se pode equiparar a outras zonas onde se aplica. Estamos pensando todos en Barcelona ou Baleares, non? Non sei, a ver, Xaime, que era o que torcía así un pouquinho a cara. Que yo facía tamén o outrora compañeiro Candela. Diría que nas zonas onde se está aplicando non se caracterizan só por ser interesantes polos turísticos, sino interesantes polos hoteleros, que é onde se fai requer ese imposto. E, en cambio, o caso en Santiago, unha das eivas que ten o turismo en Santiago é que permanece moi pouco tempo na cidade e unha parte fundamental del non pernocta na cidade. É dicir, ese é o punto débil da promoción turística de Santiago, lograr que o personal se quede aquí a tomar un pouco pulpo e a dormir para ver un mencer de lugas como é debido. A xente non dorme en Santiago. O porcentaxe de pernoctas turísticas en Santiago é moi baixo. Non somos un posto de referencia hotelero. Incluso hai instalacións hoteleras nas periferias de Compostela que prestan servicios hoteleros máis flexiblemente que en Santiago, precisamente por esa, a pesar de que nos últimos anos en Santiago se construíron moitos hoteles, empeza a cambiar esa realidade. Pero xusto o que se estaba intentando con esa proliferación de novos hoteles, de hoteles pequenos, os hoteles con encantos grandes de arriba de San Lázaro, era correxir ese feito de que sendo un centro de atención turística moi importante, en cambio non era un centro de atracción hotelera. Bueno, aí é xusto onde unha decisión deste tipo pega. E eu creo que sí que pode ter consecuencias desactivadoras dese elemento que intentaba ampliar a bolsa de ingresos do turismo en Santiago, non só coas medallas do apóstolo. Claro, non, ademais, o curioso é un pouco tamén unha das argumentacións que se dan, por lo menos por parte da concelleira con competencias en turismo, que fala de que este tipo de tasas axudan a desestacionalizar a demanda. No. Que todo o contrario, o sea, non, para desestacionalizar a demanda o que hai que facer é crear eventos ao longo do ano, non son os meses fortes de entrada de turistas en Santiago, que podan ser capaces de atraer visitantes á cidade, que poden ser congresos, que poden ser eventos musicais, que poden ser eventos de todo tipo, pero nunca aplicar unha tasa, cobrarlle máis ao turista que ven a dormir a Santiago, eso non axuda a que o turista venga en novembro ou que veña en febreiro. Evidentemente, son outros factores os que axudan a tal. Claro, ao final, o que hai de fondo é un interés en aumentar a recaudación municipal, buscando novas tasas, buscando novos impostos, para aumentar esa recaudación. Que está ben. Si non fai claro, daño. que cada un, o que goberna, pero que o defina así, o sea, non disfrazando de unha especie de desestacionalización. Por outra banda, aparte do tema dos turistas que decía Jaime, que estou totalmente de acordo, moitos dormen fora de Santiago, o vemos todos os días, cando vamos á facultade andando os dous, non? Cando nos cruzamos cos autobuses, a xente que chega e que non pasa ni o día, porque a media mañana, a veces, antes mediodía, se están marchando. E, ademais, hai que ter en conta tamén que está aumentando o número de turistas que durmen en Santiago, pero non en hoteles, sino en outro tipo de establecementos como apartamentos turísticos, onde tampouco se cobraría esa tasa. Quer dizer, que ao final os que van a pagar son os turistas que veñen a dormir, que ven a dormir en un hotel, e logo o custo depende dos días que estén, porque se unha familia, aínda que os menores de 15 anos non, é unha familia con varios fillos cada día, 2 por cabeza, quitando os máis pequenos, pero 15 anos, 16 anos, 17 anos, empeza a sumar os días que pasan, ao final é un custo para a familia que incrementa o gasto, o custo de vir á cidade. E o mellor, pois vou a Salamanca, non sei.
A ver, José Manuel, sí. Sí, bueno, efectivamente, eu penso que por un lado está o que é a propia proposta en sí, digamos, a xestión da proposta, a xestión política da proposta, e por outro lado está a realidade da proposta. No ámbito da xestión política da proposta, penso que aquí o erro, dentro do meu punto de vista, é que non ter conseguido, digamos, o consenso de todos os grupos, verdad, do Concello neste caso, para que, se mañá chega o momento de falar e presentar unha vez máis ao presidente da Xunta, pois o alcalde poidese levar un pouco esa unanimidade. É unha unanimidade que penso que dis que non se ten conseguido precisamente porque non houbo esa coordinación e sobre todo un estudo concenzudo, redundando no que acabades de decir vos, é dicir, nun estudio concreto aplicando esta realidade que xa existe en outros países a realidade de Compostela, non? E precisamente por aí tamén penso que de aí tamén a prudencia neste aspecto da propia Xunta de Galicia, ou igual que da oposición. Por outro lado, este consenso a nivel político de xestión, pensade que no caso de Santiago parece ser que tamén Compostela Monumental non o ten claro, e mesmo a Asociación de Hospedaxes tampouco o ten claro, é dicir, tampouco está a favor desta realidade, alo menos se un estudo paralelo e moi concreto. Por que? Porque a realidade, e esta a outra vertiente, digamos, da problemática da taxa turística, a realidade é que efectivamente, como estabades a mencionar, non é algo novo, é dicir, aplícase das principais capitais ou cidades de referencia en Europa e máis tamén en América, ollo. Dentro de España tamén tenemos o exemplo de Cataluña e o exemplo de Canarias, pero precisamente se poñemos esos exemplos, hai que lembrar que en propia Canarias xa se instaurou algo semellante no 2012, que despois houbo que pararse porque había unha serie de desaxustes. Digo máis, a problemática que ten precisamente esta taxa, a singularidade que ten e a rigurosidade coa que hai que levar a cabo se demostra tendo en conta de que non existe unanimidade na súa aplicación nos distintos contextos europeos. É dicir, en algúns contextos utilízase ou impónse esta taxa só nas temporadas altas e non nas baixas. Nosoutros varía a edade digamos, das persoas, exacto. Noutro, o volumen, dependendo do volumen durante o período do ano. Noutros casos, mesmo o número de días, é dicir, se unha familia pernocta máis de unha semana ou 10 días, pois entón non se lle aplica, ou unha persona, pero se aplica menos dun número de días, si se lle aplica. É dicir, hai unha manchea, digamos, un abano moi amplo de realidades que penso que un estudo riguroso, e temos visto que hai xente en Galiza que sabe precisamente de estas cousas, pois podería ser moi útil. Eso, e dende logo, como calquera outra cousa, pois sempre e cando se acade un consenso, sobre todo, non só a nivel político, sino sobre todo cos expertos do ámbito turístico e do ámbito da hospedería, porque senón, como decía Maite, que pasa? Que ao millor, claro, os reglados, digamos, os estabelecementos reglados que están baixo a lupa e a fiscalidade da lei reciben ese impacto que podría ser negativo, salvo que eles mesmos o asumisen, dentro, é dicir, gañando menos, ou ben que que se beneficiasen pois aqueles, digamos, hospederías alternativas un pouco que escoran e flirtean coa lei e que, de algún modo, pois terían un reclamo máis precisamente para debilitar, digamos, a hospedaxe normativizada e reglada. Pero mira, se me permites un momento, sí, brevemente, vamos a ver, é que aquí estamos nunha fase inicial, hai unha proposta en riba da mesa, evidentemente, toda a proposta debe ser concretada posteriormente, debe existir, certamente, un estudo que fundamente a proposta, e o consenso que tú aludes eu vexo como un resultado final, non como algo previo. Isto é, hai un alcalde dunha cidade, neste caso desta, pero podría ser doutra, que di o que pode en uso da súa capacidade como alcalde, que diga, quero someter a consideración, non vai mano militar, e quero someter a consideración a eventual existencia desto. Entón, falemos todo o mundo, todos os sectores políticos, todos os sectores empresariais, e cheguemos a un acordo. Vexamos se podemos chegar a un acordo. É dicir, eu non creo que se este falando aquí, digamos, de que pasado mañá vai a existir unha taxa. Non, estáse falando dun proceso de diálogo, debate e chegar a un acordo. Eu sobre os consensos son partidario nestas cousas, pero en Santiago nunca debemos esquecer algo que ocurriu na nosa historia, e non moi atrás. Cando Xerardo Estévez, recordo, na súa alcaldía, propuxo a peatonalización da parte bella,
houve un certo consenso político, pero non houve un consenso social. Eu lembro manifestacións contra a petrolización, e entre os que se manifestaban había comerciantes e residentes no casco vello. Se hoxe lle preguntáramos a esa xente se sigue viva, aos seus descendentes, que lle parecería volver atrás? Digo, home, por Dios, eso non. Bueno, non había un consenso naquel momento, pero a pesar de que non houve un consenso ao 100%, había digamos, un acordo suficiente para pôr en marcha e logo os non convencidos no momento convenceronse posteriormente. Isto non o utilizo agora para trasladar automáticamente a este problema, pero digo que a veces os consensos, que son sempre convenientes, poden ser invocados pois non adecuadamente, porque se nos guiamos por un consenso previo, pois non poríamos en marcha determinadas iniciativas que son novedosas, que poden ser novedosas na vida dunha cidade. Sí, o consenso, ao menos debate, simplemente Claro, xa é importante. É que cando se lanza esta proposta primeiro idea, agora se empeza a materializarse medio en proposta, lánzase sin falar con ninguén, non se reunieron con comerciantes, ni con hoteleiros, ni con os outros grupos políticos. Lánzase a idea, a globo sonda. Agora se empeza a falarse de cousas concretas, se fala de unha semana, ata unha semana, que iso é un período medio de alojamento en Baleares. Cal é a estancia media de pernotacións en Santiago. Se pode aplicar o mesmo que hai que facer o que decía José Manuel. Antes de ponerse a falar, pois, polo menos traer 4 ideas claras de que se quere facer e como se quere facer, e adaptado, evidentemente, a un contexto. Porque outro é levantar unha areda por vareda. Pero eso creo que se vai facer, eu creo que analizando ben os datos de pernotacións, comparando os datos de pernotacións aquí, coa entrada de turistas aquí, co que acontece onde hai esa tasa, porque pode ser que en unos sitios pode funcionar, en outros sitios non. Entón, claro, pode ser, pero mira, podía intentar estar de acordo, non estar de acordo, pero si fose así como ti dis, si pudera ser como ti dis, entonces a reunión con Feijóo con este asunto na orden do día debería ser ao final, non ao principio do consenso. Claro, pero sabes a virtualidade que ten para mí, nunha reunión ordinaria, ou relativamente ordinaria, que debe ser relativamente ordinaria entre a Alcaldía de Santiago e Presidencia da Xunta, como se dixo, non todas as semanas, non, pero debería de manterse esa tradición a que aludía antes Luís. Eu digo que, home, pois, mesmo por cortesía, digamos, si te vas ver, se eres alcalde e te vas ver co Presidente da Xunta, pois, bueno, leva un dosier ben feito. Leva un dosier ou dille, bueno, que tal se organizamos un intercambio de documentación, de debate entre todos os sectores, incluídos a Xunta, que ao final é a que ten a capacidade decisoria decisiva. Entón, claro, non me parece... non me parece... Levarse unha carpeta. E mira, barrendo para casa, aproveitando que estamos aquí, na Facultade de Económica de Santiago hai un máster dedicado ao turismo e uns cuantos profesionales volcados. Por que non se sentan con eles un pouquiño todos e sumámonos á proposta e polo menos pode ser unha boa ferramenta. Unha boa ferramenta de traballo. Así como estamos estades, todos aquí do mesmo sector, pois está permitido. O que houve consenso e unanimidade foi no Parlamento de Galicia a hora de pedir o traspaso da titularidade da AP9 á Xunta de Galicia. Eso ten un valor, polo menos, político, non? Xa o viña habendo, e non sei se credes que desta vez irá. José Manuel. Bueno, pois, imos ver, dame a impresión de que de novo tamén aquí as cousas estánse facer demasiado deprisa, ou dito de outras palabras, dito de outro xeito, que queremos todo sin ter obtido todavía nada. É dicir, ás veces vexo como a idea, en principio, parece resultar positiva, e máis cando atopamos que hai un certo consenso dentro da Cámara Galega. O que me preocupa máis é cando empezo a ver que antes de conseguirse os obxectivos existen as tensións, os insultos e os descréditos para que neste caso ten que negociar precisamente co ámbito do Ministerio de Fomento a través desas comisións mixtas. Eso preocúpame. E preocúpame tamén non só reclamar, por exemplo, o
traspaso da AP9, sino mesmo acudir xa a pedir mesmo que os peaxes tampouco os imos pagar, etcétera, etcétera. Imagino que toda esa, digamos, premura redunda en prexuicio da propia xestión. E o que realmente a min, como cidadán, neste aspecto me tranquiliza, si efectivamente me demostran que é idóneo non ese traspaso da AP9 a Galicia, é saber pois, que existe xa unha comisión, isto é algo novedoso, unha comisión mixta, onde están representados non só Fomento, sino tamén as institucións locais municipais e a Xunta, que neste caso é a que ten que facer de mediadora ou de intermediaria ante o Congreso, ante o Goberno Central, e por outro lado, pois que non só existe esa disposición, sino que, se non me lembro mal, hoxe mesmo o propio presidente da Xunta falaba de que mesmo estaba disposto a renunciar a pagar os peaxes, se non recordo era mencionaba o de Rande, verdad? Decía él para como unha medida de presión Abarcala, verdad? Rande Abarcala, sí. Como unha medida de presión precisamente sí, para obter ese traspaso da P9. Neste aspecto Leiceaga, Fernández Leiceaga, pois pareceume tamén prudente, máis que outros grupos da oposición, no senso de que decía, bueno, pois imos intentar conseguir o traspaso da AP9 e despois, unha vez que teñamos, xa miraremos como vamos a xestionar a cuestión, ou ben abaratando, ou ben simplificando, ou simplemente eliminando as peaxes da AP9, non? Penso que ese é o modelo, e nese senso, o gallá, pois as xestións den o resultado que sea máis beneficioso para Galicia. Calquera de vos os dous. No, eu, vamos, sí, con moito gosto. Eu, sin embargo, non vexo que en este asunto da AP9 se estivera actuando históricamente con presas. De facer algún reparo, faría xusto o contrario. Ou sexa, a historia da AP9 é moi longa, non levaríanos moito tempo falar aquí, é moi longa e non moi e certamente non moi eficiente e non moi boa desde o punto de vista do gran público, dos beneficios do gran público. Pero creo que se hai un punto de acordo nas forzas do Parlamento Galego a favor da transferencia da xestión da AP9, pois benvido sexa. Porque o problema vai estar cando isto se tramite no ámbito do Congreso. E aquí, polos precedentes habidos, que algunha vez haberá que rachalos, polos precedentes aquí o que temos visto en ocasións é decisións, propostas unánimes do Parlamento Galego que requiren a súa tramitación no Congreso dos Diputados, non van adiante porque pois o partido mayoritario, en este caso o Partido Popular do Congreso dos Diputados, ou que ten máis diputados, ou antes tiña a maioría absoluta dos diputados, pois vota ali algo distinto que votaron os diputados galegos do Partido Popular no Hórreo. Entón, isto é o que era un despropósito, ten sido, na miña opinión, un despropósito. Eu agardo que agora non, que agora, se ademais está polo medio o presidente da Xunta, non sucede algo así, porque se sucederá estaría desautorizado nada menos que o presidente da Xunta. O sea, nada menos que o único dirixente do Partido Popular en todo o Estado que ten maioría absoluta, porque o resto dos presidentes ou presidentas do Partido Popular por aí non a teñen. E el, que é o único que a ten, que ficara desautorizado por unha decisión contraria a esta proposta do Parlamento Galego. Outro problema despois é que se fai, como se xestiona a P9 unha vez transferida, de acordo? Aí hai varios problemas, hai que facer números complicados, claro. hai que facer números, efectivamente, e claro, eu entendo que, pero claro, que a hora do Ministerio de Fomento se faga unha especie de semichantaxe, ou chantaxe dicindo, bueno, pero si é transferida, vostedes fáganse cargo desas peaxes que pagamos, o sea, deses recorridos gratuitos que agora hai en certas circunvalacións das cidades galegas, e que pagamos o Ministerio de Fomento, fáganse cargo vostedes. Bueno, non teria por que suceder, pero é posible que nesa negociación que te veñan con ese caramelo envenenado para tratar de disuadirte, ou prefiro que siga o Ministerio de Fomento tendo aquí a dirección, porque nos vai pasar unha factura con cargos orzamentos da Xunta, obviamente, porque ata agora eso se pagaba con cargos orzamentos do Estado, e agora podería chegar a pagarse
con cargo aos orzamentos da Xunta. Bueno, isto é unha das cousas que, por exemplo, habría que negociar. Pero isto na non transferencia. estará, eu te pregunto, non estará xa falado polo que decíamos. Bueno, eu sobre este tema... Porque as veces anteriores parece que había unha cuestión, digamos, máis técnica para que na anterior vez pois, que si incrementaba pois, o presuposto e estas cuestións decía o goberno central. Pero nesta, bueno, non sei, o mellor eu son tamén... Son escéptico. Ou moi inxenuo, eu non sei. É a diferencia entre, digamos, entre valor legislativo e valor político. É dicir, a Cámara Galega asume unha decisión por unanimidade. E dentro desa decisión coincide que dentro desa Cámara existe un grupo político, non unha forza política, aludindo un pouco a que ti decías, que tamén está representada no Congreso dos Diputados, pero ollo, no Congreso dos Diputados esa mesma forza política ten representantes de todos os contextos de España, ollo, entón é independente, é dicir, que o que aquí se pode conseguir, estamos lo vendo non só con o PP, sino que con moitos outros partidos e moitos outros contextos, é dicir, o que o mellor ou en Cataluña un grupo político paralelo ou, digamos, vencellado, ou mesmo en Andalucía, pode dicir, o mellor en Madrid, o a súa mesmo, digamos, grupo político, decir, que atende ás mesmas siglas, pode dicir o contrario, porque hai unha serie de intereses que non redundan directamente en beneficio daqueles que representan os intereses de outras comunidades e outros contextos. Entón, aquí, claro, hai que xogar con unha certa prudencia, é dicir, e asumir unha certa independencia das dúas cámaras, é dicir, non é lei o que se decide en Galicia, non ten por que ser lei malia a maioría absoluta de Feijóo, non ten por que ser lei no Congreso dos Diputados. Pero malia elo, e con todo, home, eu penso que a disposición, a lo menos eu, unha vez máis, insisto, como cidadán, asumo que bregar vai ser bregar. Penso agora na puxanza frente aos dictámenes do Goberno Central do seu propio partido, cando foi o tema dos xulgados, o tema das tasas universitarias, o tema, como estamos a ver, do plan de financiación autonómico, é dicir, que está sendo moi firme nese aspecto o Goberno galego frente ao propio Goberno que, nestes intres, pois está baixo a bandeira do mesmo partido político, pero aí non hai amiguismo. Se lle vai a preguntar a Mariano Rajoy no Congreso, vai a dicirlle, don Mariano, ¿está usted en condiciones de, aprovechando que vamos a hablar de la P9 de Galicia, adoptar un criterio general aplicable a todo el Estado para la transferencia de las autopistas a cada una de las respectivas comunidades autónomas? Ante esa pregunta. Esa é a pregunta que llevan. Non se está de acordo nunca a transferencia da P9, é esta. E esta é un pouco máis complicada. Non te preocupes por facer unha brincadeira, non te preocupes que as famosas autoestradas radiais próximas a Madrid, Cristina Cifuentes non nas vai pedir, non nas vai pedir. Ese morto non o vai pedir. Ese morto que o pague quen o fixo, que por certo foi Aznar, pero vamos, non o vai pedir. Xa se traspasaron algunhas outras e non están tampouco claro o resultado que están dando. Hai unha discusión porque as discrepancias de criterios sobre a valoración da transferencia financiera que debe facerse como consecuencia é discutible. Aquí, claro. Falta Maite Claro, eu penso por opinar. que sí que é certo que agora, corrixindo, non, estas cuestións que son técnicos do Ministerio, o que realmente o que está poñendo encima enriba da mesa esas cuestións, o sea, non unha cuestión política, a veces tamén hai cuestións técnicas que hai que reverse, tendo en conta de que xa non é unha votación unánime no Parlamento de Galicia a semana que ven, sino a propia solicitude emana de todos os grupos conjuntamente. Entón, eso tamén ten un peso político que penso que se hará valer no Parlamento de España. Logo, a cuestión dos diputados, o que decía José Manuel, o resumou genial, o sea, é normal que unha Cámara Autonómica Galega teña un posicionamento que logo en Madrid hai un posicionamento que non ten por que coincidir exactamente co que se mantén aquí. É normal. Porque sí, estamos falando do mesmo partido, pero estamos falando de dous de defensas distintas, o sea, unha defensa do Estado e unha defensa do que son as competencias da comunidade autónoma, é lóxico. Tamén pode acontecer nun concello e pode acontecer en cualquier ámbito da vida política, en función de o alcalde de Vigo, pode ser do PSOE, pero claro, ele fai unha defensa do que ele entende que son os intereses da cidade, ainda que o seu partido diga que iso está en contra de o que pode pasar en Coruña. Bueno, pero eu defendo Vigo. Quer dicir, que é lóxico, hai cosas que son lóxicas. Unha cousa é que somos moi aficionados a cuartear as cuestións.
Sí. Claro que é fundamental para Galicia, non? É que é importante, que é absolutamente incuestionable a necesidade de reclamar o control sobre o sistema de transporte no seu conxunto, sobre o sistema de infraestructuras para o transporte. Mais aínda cando son transportes interiores, e esta autopista é xa a calle maior de Galicia, vinculando todos a súa realidade urbana. Pero non é o único. Tan importante como actuar sobre a A9 é actuar sobre a carretera nacional que está ahora outra vez con tráficos densísimos precisamente pola carestía da autopista, entre outras cuestións, e porque os usos urbanos que se fan de entradas e saídas, a autopista está satisfacendo con unha lentitude absolutamente extraordinaria. Mirad o caso de Sigüeiro, non? Que lle levan abrindo, canto tempo levan ya para a obra parada outra vez, é dicir, a necesidade de conexións moi flexibles e moi numerosas da autopista con todas as realidades urbanas que atravesa, e exixe que as carreteras circundantes da autopista estén en perfecto estado para asumiren ese tipo de... Hai que falar de todo xunto. Non? É como cando falamos tamén co ferrocarril, non? Falamos do AVE. E o resto? O resto dos asuntos, que pasa? É todo xunto que hai que falar aquí. E probablemente nunha decisión dese tipo da reclamación da capacidade de control sobre o eixo principal do sistema de infraestructuras de transporte terrestre en Galicia, que é o que é a 9, deberíamos levar tamén o paquete de negociación que lle diga ao Estado, oiga, sus carreteras nacionales también tienen mucho que desear sobre el Estado y la capacidad de prestación de servicios, así que no se me ponga chulo. Pero a ver si nos vai a traspasar o Estado todas esas carreteras. O mellor non nos interesa. Claro, que logo hai custos que son moi elevados, claro. Pasamos a unha segunda fase. Aquí xa sabedes que en materia de estradas hai, digamos, hasta 4 administracións concurrentes, é dicir, a Administración Central, a Administración Galega, a Administración Provincial, Diputacións Provinciais e Administracións Locais. Eu, dende logo, particularmente, en todas aquelas estradas que se movan no interior do territorio galego, non as que comuniquen o territorio galego con outros territorios, pero en todas esas, eu, desde logo, pero non agora, eu sería partidario da transferencia delas, de todas elas, a Administración Galega, non ao Concello, non á Diputación. E máis, mesmo nas de competencia da Diputación, tamén sería partidario de que se transferiran á Administración Galega. Porque esa diversidade de competencias, a veces, é un caos, e é, digamos, non só un caos, sino que provoca unha moi mala administración dos recursos, provoca estrago nos propios recursos que dispoñen as administracións públicas. E entón, préstase a que eu vou facer esta actuación movido por intereses políticos para meterlle no ollo, non tanto pensando en que ten unha lógica racional arranxar esta estrada no canto de arranxar esta outra, sino que vou utilizar para logo ir dicir, quen arranxou? Eu, polo tanto, votademe a min. Isto é un despropósito. Entón, eu sería partidario... Burocratiza un poquinho. Cosas moi simpáticas. O Ayuntamiento que ten relacións políticas suficientes para conseguir a financiación das aceras. E fai aceras en toda a carretera. E chega un momento no medio dunha leira e pum, acabou esa acera. Que o outro ayuntamiento que non ten a relación capaz e entonces un servicio queda cortado. Dices, pero isto é unha estupidez. Pois sí, é unha estupidez, pero... Sin embargo, moitas das actuacións en infraestructura que se fixeron precisamente por ese pulo político, de decir, mira, vou facer eu para que quede constancia do que eu fixen e que se lembre un pouco por estas accións. Pero, efectivamente, eu penso que hai moitas cousas que burocratizan, ralentizan e politizan esas accións de infraestructura que son tan esenciales para o desenrolo da vida diaria. Quédanos moi pouco tempo e eu quería tamén traer a esta mesa outro asunto que estes días se celebrou o 8º aniversario da primeira victoria de Feijóo nas eleccións, unha victoria que, naquele momento, era, digamos, casi contra pronóstico, non? Queremos pedir unha valoración moi rápida sobre a situación de entón e a situación de agora e como está neste momento Feijóo, a súa, digamos, valoración que facedes del. Por exemplo, Suso, empeza ti. Desde logo, no ano 2009 foi unha sorpresa, pero foi unha sorpresa para o propio Feijóo, que o ten recoñecido algunha vez, para o propio Partido Popular, que non contaba gañar. Eu personalmente creo que foi
ocurre a veces na historia, foi unha pequena ou grande injusticia histórica que o bipartito non tivera a oportunidade de estar 4 anos máis, o mellor non o facía ben, e era derrotado ampliamente, pero digamos, 4 anos escasos son poucos para avaliar unha xestión, e además tendo presente que nos 35 anos que levamos de funcionamento da comunidade autónoma, das institucións de autogoberno galega, pois só houbo eses 4 anos do bipartito e 2 do tripartito, 6 anos de gobernos que non foron do Partido Popular. Isto é a realidade, polo tanto, bueno, lamento que non tivera máis oportunidade do bipartito. A partir de aí, pois eu creo que Feijóo tivo e sigue tendo un liderado moi contundente no interior do Partido Popular. Non hai, digamos, nese aspecto particular non está dividido. E o que pode ocurrir a partir de agora é quen vai ser o líder que poda suceder a Feijóo. Ese é, digamos, o seu previsível punto de debilidade, non a situación que ten, que é bastante cómoda. José Manuel. Sí, bueno, penso que todos... Rápidamente, si pode ser. Sí, si ven 4 anos, como dice, efectivamente, son poucos para valorar un goberno, unha xestión, 8 son dabondo. En este caso, bueno, pues os números están aí, xa non falo solo dos números macro, non, de que estábamos incluso a ver como xa nesta última época non só estamos crecer a piques ou case que como o resto de España un 3,1 en vez dun 3,2 no 2016, sino que parece ser que os últimos trimestres foron incluso España por riba desa media española e mesmo europea, sino que tamén os propios observatorios de competitividade industrial, en fin, a área económica, precisamente de económica industrial de comisións obreras, é dicir, en fin, todos os organismos, digamos, internos e independientes están a ver en Galicia pues, ese desenrolo, ese pulo que todos un pouco queríamos. Bueno, os tempos son cambiantes e Galicia pues, progresa, digamos, adecuadamente. No ámbito político, pues, personalmente, agradezo non ese un cambio na idea do Parlamento, é dicir, un parlamentarismo máis cercano, máis dialogante, máis preto dos ciudadanos, máis explicativo, non onde se baixa máis aos detalles, entonces nós pues, temos a oportunidade de estar o día do que se fai, é unha cousa que tamén penso que pode estar orgulloso neste caso o presidente da Xunta, e despois, se temos que engadir algo máis para finalizar, pois quizá o mellor a simplificación de certas cuestións burocráticas que até o de agora eran unha grande rémora. Eso, xunto coa, bueno, os sacrificios que houve que facer, non, pero sin renunciar a garantir os servicios básicos, os servicios públicos, pois penso que voltar, digamos, a confianza dos inversores estranxeiros, de algún xeito tamén, que estamos a ver como están a vir a Galicia, a confianza e a solvencia, e cumprir cos requisitos do goberno, pois, das obrigas, non, que propias do Estado, pois pareceme que o saldo é netamente positivo. Xaime, rapidamente. Só decir que eu que non faría as políticas que promove Feijóo, en cambio teño que reconocer, tendo en conta ademais que a culpa sempre do que perde, non do que gana, que estes 8 anos de goberno está logrando consolidar unha referencia institucional estable, tanto polo control do seu partido como pola súa referencia interinstitucional do país. Así que eu felicito pola súa presencia na Xunta de Galicia, espero que algunha vez o Partido Socialista lle gane unhas eleccións, ainda que se por despiste, e que volvamos a rotar. Moi ben, Maite, rematas ti. A frase do presidente no acto do outro día do Parlamento, cando se presentaba o libro, que decía que Fraga tiña o problema de que sabía executar un presuposto, e, en cambio, el tiña un problema de chegar a fin de mes porque o presuposto era moi escaso. Foron 4 anos de crisis moi importante que reduxo fortemente o que son os ingresos públicos e había que acometer un maior gasto social nesa época. Foi capaz de instrumentar medidas para aguantar estabilidade orzamentaria, de teito de gasto, para poder controlar ese déficit, que non se disparara moito máis do que tiña que dispararse, porque algo teníamos que endebedarnos, estaba claro, e ao cabo desos 4 anos consigue revalidar unha maioría absoluta e cambia o conto, digamos, non? Levamos xa máis de 2 anos con un crecemento económico que parece que está sendo bastante sostible e con unos datos de evolución
de creación de emprego na comunidade que penso que son moi importantes. Con respecto ao que pasará, aínda quedan 4 anos, Suso. Hai moito tempo para poder preocuparse do tema. O tempo 4 anos. o tempo pasa moi pronto e tamén para nós nesta tertulia que non nos chegou a nada. Moitas gracias aos 4 contertulios que tivemos hoxe, os 4 profesores da universidade, e a todos vostedes por seguir un día máis connosco.